O pequeno circo de Nadal abriu as súas portas con orixinais propostas que levarán a súa maxia por todas as parroquias. Os 7 artistas da compañía Nelson Quinteiro contarán con numerosas colaboracións que farán único cada un dos espectáculos. A parte da tripulación, pois hai compañías convidadas, compañías como a compañía O Titiribaile, que ofrecerá un espectáculo de contacontos, a compañía As Mariñeiras, que ofrecerán un espectáculo pois moi rianxeiro, porque son dúas rapazas que queren adicarse ao mar, e temos tamén o espectáculo de sombras O Soño do Rato, que é precioso, aparte dos mesmos que ofrece pois a compañía Nelson Quinteiro, non? Haberá tamén unha ludoteca enmarcada no programa Merca Concilia, que permitirá aos pais realizar as súas compras no comercio local mentres os pequenos se divirten. Que os rapaces podan estar atendidos, efectivamente, mentras os seus pais poden ir a traballar os que teñan que traballar e mercar os que teñan que mercar. A vertente máis solidaria destas datas ven da man da Comisión das Guadalupeñas, que organizará o día 31 un festival de zumba solidario para recadar xoguetes para as familias sen recursos. Pois vamos intentar facer un zumba solidario, vamos intentar que cada persona que intente participar connosco ou que queira participar connosco, vamos lle regalar unha camiseta vermella por ser Nadal, co lema Ningunha crianza sin xoguete. É a única colaboración que ten que facer para poder pasar connosco 40 minutos divertidos de música vai ser marcar un xoguete. Serán tamén os encargados de organizar a festa de fin de ano nunha carpa con música e todo tipo de actividades para a mocidade. Fan que nos sintamos os pais e nais de Rianxo máis seguros, que ofrezan unha proposta de divertirse cos seus compañeros, cos seus amigos, coas súas amizades aquí en Rianxo, sen necesidade de coller o vehículo, e a proba diso é que incluso están vindo á carpa de Rianxo pois mocidade ou xente de outras localidades e de outros concellos, porque aquí hai un espazo que organizado da man deles pois permite disfrutar dunha noite completa de diversión.